boa tarde, benvidas todas, moitas grazas por vir. Grazas tamén a Manuel Bragado, que a quen xa coñecedes, mestre, activista cultural, editor, e a Elena, claro, que ven presentar o seu libro. Presentamos o legado da nena do Sal, que é de Elena Gallego Abad, a quen tamén coñeceredes, autora da serie de literatura juvenil, de novelas Dragal, de obras como Sete Cabeiras ou O xogo de Babel. Elena é xornalista, un oficio que se ve neste libro, non? E que lle serviu para levar a cabo a investigación que tivo que facer para escribir esta historia. Esta é a historia de Carmen, que é a protagonista desta novela, unha muller que centra toda a narración polo poderosa que é a súa historia, e por esa potencia, non, que ten a súa vida, unha historia intensa de supervivencia dunha nena que queda orfa nos anos 40 en Viveiro, e que é acollida, se lle podemos chamar así, empregar ese verbo de acollida, non, por unha familia poderosa de Viveiro que a maltrata e que a somete a humillacións constantes, non? Todo iso nun momento de especial vulnerabilidade como é a nenez, non? A historia acontece nos anos 40, está aí de fondo a guerra, está non tan de fondo as cuestións políticas, a represión daquel momento, non? Están tamén as formas de vida e os costumes daquela época, pero hai un factor determinante que marca a novela e que é importantísimo para entendela, que aínda non dixen, que Carmen é a nai da autora de Elena Gallego, non? E esta foi unha historia real, non? E a partir de aquí a historia adquire unha nova dimensión, non? Que é a presenza e a implicación que a escritora ten con esa historia de Carmen, que é a súa nai, non? De feito, a experiencia de escritora durante toda a investigación e durante o proceso de descubrir como todos os padecementos polos que pasou súa nai lle afectan tamén a ela como autora, non? Esta era unha historia que era oculta pros fillos de Carmen, non a coñecían, polo menos non a coñecían con todos os detalles. Cando ela falece, cando a partir duns cadernos que ela escribiu durante toda a súa vida, pois esa filla xornalista comeza a investigar e comeza a descubrir a historia de súa nai, non? Xa vedes que o libro ten 600 páxinas, é grosso, pero engancha dende a primeira, precisamente por esa voz tan potente de Carmen, que se vai alternando coa voz tamén de súa filla, non? Coa perspectiva da súa filla, que realiza esta investigación. Polo tanto, unha novela que ás veces é histórica, que ás veces é tamén unha investigación familiar a que non lle falta intriga, porque non vou contar o final, só direi que é sorprendente e inesperado, non? E que se non o lestes vos animo a descubrir por vos mesmos. E a min había unha serie de preguntas que me facía eu mentres lía esta novela, e que seguramente despois poderedes facer algún tipo de comentario ou algunha pregunta se queredes preguntarlle a autora, pero eu voullas facer xa para despois darlle paso a Manuel Bragado, despois que fale Elena, e se quere e lle apetece pois que as conteste, non? Apunteinas aquí. A primeira que me facía era se serías quen de escribir esta obra se túa nai estivese viva, se vivise aínda, non? A segunda é como senta unha filla / escritora diante dun ordenador, dun teclado, a escribir esta historia e retratar un personaxe como Lucita, non? Que é a persoa que principalmente a que maltrataba a súa nai, esa madrastra desta historia, non? E en terceiro lugar, como recibiron os descendentes desta familia tan poderosa de Viveiro ese pasado incómodo no que estaba implicado a súa familia. Entón xa doulle paso a Manuel e despois se tal contexto. Solo saludo. Boas tardes a todos e a todas. A verdade é que é emocionante estar aquí hoxe.
a esas preguntas responderemos ahora e a moitas máis cousas, pero que quería dar as gracias, bueno, a esta librería Cartabón, que eu comentaba antes en Petit Comité. Dende que eu iniciei a miña trayectoria como escritora, a librería Cartabón sempre estuvo dun xeito ou outro arroupando os meus libros, levoume a feiras por toda Galicia, arroupouno, presentouno, recomendouno, un outro. Para mí era moi importante que algún día ter a oportunidade de vir aquí. Sara, bueno, que vou decir dela, é a máis nova de Edicións Xerais, creo, non hai ninguén máis novo que a ti, por o pouquiño tempo que levas, pero que nivel xa está demostrando con esta presentación. Gracias, e gracias por acompañarme tamén, porque sei que os escritores todos queremos que os nosos libros sexan o gran protagonista. Sabemos que hai moitos libros, as editoriais non só teñen un autor, somos moitos, non hai máis que ver o que temos ao redor para ter unha cura de humildade, e ter unha persoa que dedica este tempo e estas verbas a un libro teu, para min é tamén moi importante. E outra persoa tamén importantísima, antes de darlle a palabra, é Manolo Bragado. Sen el, a escritora Elena Gallego Abad non existiría, porque el confiou e apostou por unha serie de libros que fun escribindo ao longo dos anos e que foron saindo arriba, porque eu recordo cando o meu primeiro libro de Dragal quedou finalista do Premio Fundación Caixa Galicia de Literatura Juvenil, osada de min no despacho e dixen que era unha triloxía. E iso, escribe, e o vale. Aí un libro, 2 libros, 3 libros, despois virían os demais. Cando escribín Sete Cabeiras, recordo unha chamada de teléfono de este libro hai que publicalo, etcétera. Non vou a contar máis, pero que para min é tamén unha honra ter a Manolo e esas notas, ese cariño co que viu este libro, do que agora o deixo falar e así. Pero bueno, tiña que agradecerlo. Moitas gracias, Elena. Os editores somos para acompañar, non? E eu creo que eu que tive a fortuna de poder acompañarte desde aí 14 anos, desde que decidimos publicar a primeira entrega de Dragal. Acompañamos o proceso da pentaloxía en este momento, que se transformou tamén en unha creación multimedia, é dicir, que se traduciu a varias linguas, entre elas o inglés e o castelán. Acompañámoste cando publicaste Sete Cabeiras, que era, bueno, pues unha novela, e é unha novela do xénero negro, digamos, que forma parte dese universo do literario vigués, ou canto menos da Ría de Vigo, e tuvo unha aceptación magnífica a nivel de edicións e de lectoras. E tamén nos atrevemos a publicar unha novela absolutamente singular e inusual na narrativa galega, que prefire mirar para outro lado a maior parte das veces en ese tema, que é unha novela romántica, o xogo de Babel, no? que tamén tiña, digamos, unha vontade normalizadora. E agora pois tamén me sinto moi satisfeito de que os compañeiros e as compañeras que levan a editorial na actualidade pois apostasen por esta túa novela, que xa adianto que para min é a obra máis importante das que levas publicadas. É unha obra referencial para ti, tanto pola temática, polo enfoque, como pola dedicación. Indudablemente, non sei onde vin por aí en algunha das entrevistas que se fixeron, que confesas que levouche 8 anos, e, bueno, pois máis ou menos, debe ser 8, debe ser máis ben 9, porque, bueno, eu sempre conto desde 2018, que é a estación término do meu traballo como editor, e xa daquela faláramos en moitas ocasións de que estabas escribindo a novela
da túa nai, que era como, bueno, naquele momento expresabas. E, bueno, a verdade, para falar da novela coincido pois, coas categorías que utilizou Sara, que, por certo, vos recomendo que leades O Incendio, que é a novela de Sara que empecé a ler esta tarde, en 60 páxinas, e a verdade é que estou engallolado con ela, tiña que vir a presentación e non puiden seguir, e a verdade é que é certo o que estou contando. É a novela de O legado da nena do Sal. No título hai bastante das intencións que me parece que tes, porque é precisamente un legado. Foi a túa nai expresouche e ti asumiches un compromiso que era escribir a novela da súa vida, non? E o fixeches pois a partir desos, novelando esos cadernos que ela deixou e ao mesmo tempo relatando a investigación que ti e os teus irmáns fixestedes para escribilo. Entonces isto é como unha novela da memoria, por unha parte, de unha memoria familiar e unha memoria republicana de Galicia tamén. É un texto de autoficción no que, bueno, pues, a autora, aínda que se traveste do nome de Inés, pois é perfectamente identificable. A novela, xa o expresou Sara, é unha novela sobre as nenas orfas, as nenas que despois da guerra foron acollidas por outra familia. E, bueno, pues é unha historia individual que, como tal, é singular, é única e conformou toda unha memoria familiar, pero non é única. É dicir, seguro que hai outras nenas recollidas, outras nenas orfas que viviron unha peripecia tan dramática como a de Carmiña de Colosía, que é a protagonista da novela de Helena. E esa dimensión de relato, digamos, individual, único, por unha parte, pero ao mesmo tempo que representa a un tempo, unha xeración, pois dalle unha potencia e un valor á novela pois moi importante. A novela é de lectura adictiva, é dicir, indudablemente pois esa extensión que ten non intimida. Como decía Agustín Fernández Paz, é dicir, é responsabilidade do autor alisar o texto para que flúa nas mans do lectorado, e iso pois o consigue Helena. Pero por outra parte é unha novela que ten tamén as súas arestas, non? E sobre todo ten arestas emocionais e sobre todo ten as arestas dese tempo tremendo que foi a década de 1940, nunha vila en concreta da que se reconstrúe ese tempo, que é Viveiro, na Mariña. Eu, a verdade, que os recordos que teño sempre de Viveiro son relacionados con unha librería, Porta da Vila, que sempre foi unha libreira que sempre defendeu o libro galego e que sempre apostou polo desenvolvemento da colección narrativa, que agora nos parece que está todo pois nada, que hai un sistema de recepción, de crítica que funciona, pero para chegar a estos 500 títulos que ten a colección agora, pois houve que publicar pois eso, máis de 400 antes e con todos os seus debires, non? Entón, eu, lendo na novela de Helena, recordei moitísimas veces as estancias, a presenza nosa en Viveiro, porque era moi
moi frecuente e, bueno, e ademais ali tamén tiñamos outros, en su momento, outros autores que eran referentes. Despois hai outra cousa que me chamou moito a atención da novela, para que pases primeiro a responderlle as preguntas a Sara, que son moi pertinentes, que todo relacionado co outra parte da novela, non? Que é el relato da investigación, non? Que tamén amosa de que esta novela, a escrita desta novela foi dolorosa. Me dá a impresión que ese relato da escritura non é feliz como o relato, digamos, novelado da infancia de Carmiña. Ten esas arestas, a investigación tamén as tivo, non? E a investigación non se resolve completamente. E eu creo que eso non é desvelar nada, pero tamén é que as investigacións moitas veces se resolven desa forma, é dicir, con novas preguntas e con novas cuestións. Quizás unha das preguntas que engado as de Sara é se non podería haber a continuidade da historia de Carmiña, porque estas 600 páxinas, digamos que son prácticamente son os anos de Viveiro, para non entrar en máis particularidades. Me estaba recordando unha crítica que fixo do Lores Vilavedra no Diario Cultural, que decía que o libro estaba pedindo outro. Bueno, pero non. Eso digamos que é unha cuestión que eu sempre, cando vos preguntan os autores e as autoras, bueno, vai haber unha nova entrega e tal, non sei que, é dicir, eso pois a veces non está na man dun, non? É dicir, ou está na man dun, pero ten outros proxectos por diante máis interesante. Eu, sin embargo, sería máis tópica, pero probablemente non menos interesante, a pregunta de se vai haber un novo Bragado, porque eso tamén quedou no aire, non? Entonces, bueno, pois... Home, podo confesar que estou matando xente, pero hasta aí podo falar. Eu podo dicir ao meu marido e algún amigo que teño que me dice, pero tú como podes decir en voz alta que estás matando xente, literariamente? E, bueno, xa unha cousa máis que despois, con respecto ao retrato de... na historia se contan moitos detalles. É unha historia, se fala moito na cociña, entonces cando se fala moito na cociña, pois ademais a Elena lle gusta o tema da gastronomía, e esta é unha novela onde se fala moito na cociña. Entón, e na cociña se fala moito da vida e das dores propias e das dores alleas, e iso a min foi unha das cousas que me parecen máis brillantes, non? Que é a reconstrucción da vida cotiá, que a veces eso na narrativa galega está criticada, decir, bueno, aquí el costumismo, eso nos leva a idealizar os tempos pasados. Non, aquí non se idealiza nada, porque vaya vida que levaban, non? Bueno, pois en definitiva, a verdade é que parabenizar a editorial e por publicar esta obra que é referencial para o catálogo de Elena, pero tamén para a propia literatura galega actual. É dicir, Elena sempre foi un pouco a contracorrente
do seu tempo, é dicir, cando se publicou Tragal, pois un pouco decían que estaba, podo decir, un pouco chiflada, non? Porque decían la Rowling galega, tal, non sei que, bueno, e a verdade, pois, Elena demostrounos que hai dragóns en galego, que hai dragóns en galego, hai un espazo no público para ese tipo de texto, e, bueno, pois eu non sei cantos milleiros de exemplares se venderon desta serie, pero sei que son moitos, é dicir, que iso formou unha comunidade importante de lectores. E eu creo que isto mesmo un pouco sucede agora, non? Con esta novela que pois probablemente non está dentro das preferencias nin temáticas nin estrictamente formais da narrativa galega actual, pero creo que ao mesmo tempo é moi útil neste tempo. E tes preguntas que responder. Bueno, vou empezar contando unha cousa. Vedes a portada do libro, non? Vou empezar pola portada. Un libro a veces entra polos ollos pola portada. Esa portada resume moitas cousas desta historia. Eu, por unha banda, cando morre miña nai, me encontro cunha serie de cuadernos. Miña nai eu lembro dende sempre escribindo na cociña, os seus cuadernos, era mestra, nos ensinaba na casa os 4 fillos, iso tamén o conto na novela, non é a facer spoiler, pero si tamén entra aí, e sempre estaba escribindo a súa historia, pero non toques, non se podía tocar. Cando eu empecé a publicar, que non a escribir, porque levo escribindo tamén moito tempo, ela me dixo que un día tiñamos que poñernos para escribir a novela da súa vida. Pero como acontece a todos os xornalistas e a todos os escritores, todo o mundo ten historias que contar e que vai a contar a miña nai que non haxa noutro lugar do mundo para escribir. Claro, suceden un montón de cousas catastróficas que fan que miña nai pois acabe no Hospital Meixoeiro de Vigo, e na UCI, intentando animala porque a pobre estaba moi mal, e digo que veña, que se ten que poñer boa porque temos que escribir a súa historia. E lo que me di que vaya a casa, que os cadernos están ali e que todo está nos cadernos. Vale. Falece miña nai, os meus irmáns collen unha caixa, claro, había no caixón do pan cadernos, no armario non sei onde cadernos, abaixo onde a lavadora cadernos, o sea, había cadernos por todas partes, eu non sei, 30, 40 cadernos, non sei, unha caixa de cadernos. O primeiro que fai un dos meus irmáns é colle a caixa e dicirme: aí tes o teu legado. Vale. Van pasando as semanas, os meses, abres un caderno, recoñeces esa letra que leva presente na túa vida dende que eres pequena, porque miña nai me ensinou a ler e a escribir, e os cadernos non podía lelos, porque de repente empezabas a ler cousas dela e te emocionabas e tiñas que deixalo. Chega o mes de maio, xa pasaron os meses dende a morte de miña nai, e no mes de maio eu cumplo os anos o 27, ela os cumpliu o 29, e todos os anos celebramos o cumpleanos xunta. Era o primeiro ano que eu iba a estar órfana. Eu quería estar coa miña nai. Teño un irmán que vive en Taiwán e que o verano anterior lle gravaron uns vídeos contando a súa vida para os netos e tal, non tiña netos todavía, e ainda en Taiwán todavía non os ten, pero gravaron os vídeos contando a súa historia. E pasoume a cinta, bueno, pasoume dende Taiwán. Agora non hai que mandar correo, que con mandarche un correo electrónico xa chega. Eu recordo o día do meu cumpleanos de encerrarme na biblioteca da casa e intentar ver aquelo. E miña nai volvía a estar na cociña, hola, son Carmiña, tal, para os meus netos. Eu apagaba o vídeo, volvía a encendelo, volvía a apagalo, e así durante días, intentando ver a miña nai na cociña de sempre, na que nunca volvería a estar, contando a historia da súa infancia. E collo, claro, a historia real non sucede na mesma orden que na literatura, porque para eso somos escritores, para que nos permita xogar co tempo. O que aconteceu na vida real en outros anos, aí sucede en 600 páxinas, non? Eu vexo o vídeo da miña nai e alucino.
colle os cadernos da miña nai, empezo a ler. Foi tan brutal a experiencia que chamei un irmán meu e lle dixen: temos que irnos a Viveiro, teño que escribir a historia de mamá, pero o que conta aquí non se pode escribir. O sea, era por un lado unha historia que necesitaba ela contala, que ela quería que a contara, que a estivera toda a vida escribíndoa para que alguén contara a súa historia e denunciara o que lle pasou, e ao mesmo tempo as cousas que aí se escribían, eu, despois da miña trayectoria como periodista, sabía que non se podía escribir de boas a primeiras. E que vos sodes unha familia de Verín. Unha familia de Verín. E tiñades conciencia da procedencia de Viveiro? Sí. Ou cando erades novos? Sí, pero fóramos unha vez cando éramos pequenos a unha casa, e eu teño o recordo da casa que logo volvín a ela despois de, durante a investigación estuve ali un día. Miña nai era de Viveiro, vale, pero non coincidía, eles hasta que fomos maiores de edad. E non vos falaba da aboa, da súa nai e do seu pai? O que nos falaba miña nai era: vos non sabedes o que traballar cando te quixabas de algo, ti non sabes o que pasar fame porque ibas a neveira, mamá, non, teño fame, ti non sabes o que pasar fame, ti non sabes o que es traballar e ti non sabes o que sufrín para chegar hasta aquí. Miña nai nos facía estudiar música, miña nai a pasión dela era a música. Nos dicía: por favor, tal. Ai, eu estudiaba escondidas pola noite. Era como se van contando 4 pinceladas porque non te poden contar máis, porque tampouco estaba ben visto na casa. Meu pai non quería que ela falara. Entón te contabas 4 cosas, pero era como xa a cinta de sempre, non? E, bueno, si mamá sufriu moito, vale, xa está. Pero como agora contar o que costaba antes escribir un tal e agora todo se fai co ordenador. Era algo que estaba presente pero ao mesmo tempo non se falaba. O sea que aí eu tamén ao longo da lectura algo que me cismaba na cabeza, que ela vos de alguna forma vos ocultou durante a súa vida, ao final vos ocultou cal era a súa orixe. Credes que iso tamén o facía co vosso pai? Se o vosso pai sabía... Non teño ni idea. O final non sei se o sabía ou non, nunca o supemos. Porque iso tamén é outro segredo, non? Eu creo que non o sabía. Non o sei porque eu ademais... Bueno, claro, é que eles leron a novela. Entón xa van con nivel avanzado. Eu tuve que preguntarle a unha tía miña, despois de morrer meu pai, que morreu despois da miña nai, eu tive que preguntarle como se coñeceron os meus pais, porque non sabíamos nin eso. O sea, imagínate o que é non saber nin como, nin donde, nin cando. O meu pai sí, íbamos á casa da miña abuela, que era unha aldea de Zamora, tal, había unha certa relación cos meus tíos, cos meus primos e tal, pero o outro, nada. Que teu pai onde? Era da zona de... Cerca de Sanabria, Manzanada de Arriba. Un puebliño... Unha aldea. Unha aldea. Que, bueno, de Arriba son tamén daría para escribir unha historia impresionante. Eu coñezo, porque nós somos de Malva tamén, da provincia de Zamora, sí. Pois meu pai era dunha aldea, o sea, de Codesal, bueno, por circunstancias diversas. Eu sempre bromeo cando me dicen: eres de Teruel. Digo, os galegos non nacemos donde queremos, porque meu pai era dunha aldea de Zamora, coñeceu a miña nai en Madrid, era monitor da PPO. Claro, se coñecen e tal, e non sabemos dende... algo que me decía unha vez alguén, que parece, na presentación de Pontevedra, que parece que os nosos pais existen desde que nacimos nós. Realmente, para os nosos fillos, os nosos pais existían desde que nacimos nós. Antes, nada. E non querían falar deso tampouco, non? Claro, cando de repente atopas cadernos manuscritos con esa letra, que é a letra que se reproduce aí na portada, con esa letra que era a letra dos deberes, a letra de sempre, contando esas cousas, a experiencia é... Porque é curioso que ela contaba todo, pero ao final non o contaba. A ver. Neses cadernos. No, porque os cadernos acaban... A ver, aí faltan cousas. Eu non sei se ela destruiu cadernos ou tal, pero acaban dicindo... Ou non escribiu algunhas. A ver... Algúns episodios que se, digamos, es como se fuera unha elipse narrativa dela. A parte desa elipse narrativa, hai os cadernos da infancia e logo hai
Os meus 30 anos en Berín, que esa é outra novela, pero esa mentras vivan os protagonistas e a xente que tal, e os coñezo a todos e co cual, no, vai ser complicado escribir. Sabemos que Deixou moito mal. Non hai polo momento a segunda historia de Carmilla, polo momento. No, pero aí o que deixou ela, o último que escribe nun caderno, e ademais o relato tal cual a novela, é que lle quedan 3 anos para ser maior de idade e ten que aguantar como sea nese inferno. Eso é como acaba o caderno. Imagínate que acabas de ler un montón de cadernos, lendo un montón de cousas que lle pasaron que son inverosímiles. O sea, claro, que non quero contar detalles, pero sí os vou a contar o detalle da portada, por exemplo. Esta novela, comentaba antes que cando acabei de ler os cadernos era imposible escribila. O sea, eu son xornalista, sei que hai cosas que escribes de certas personas e estás metido nun lío, vale? Estamos nun momento no que hai que ter moito cuidado co que escribes. Pero tamén como xornalista sei que se tes unha fonte manuscrita denunciando algo e dúas testemunhas distintas que non son relacionadas, que coinciden, e as podes gravar e podes telas aí, se tes 3 versiones do mesmo, xa podes escribilo, vale? O que pasou co Watergate, no? Entonces eu acabo de ler as historias que conta a miña nai, que me parecen alucinantes, e tiñamos que atopar o que había de verdade. Por eso hai unha segunda parte de investigación en esa novela. Teño isto que conta a miña nai, teño que comprobarse certo, vale? Nos vamos a Viveiro, aparece algunha xente, aparece moita máis da que sae na novela, só coimos o que nos consideramos importante para a trama da novela. Igual que o que parece que aparece en 3 días, pois foron anos. Un ano aparece outro ano outro, logo aparece outro que che conta outra cousa. Pero hai unha persoa moi importante, unha nena. A historia desa fotografía é que ti dices, que foto máis bonita, son 2 nenas con 2 bonecas. Esa fotografía se sacou o Día de Reis de 1956 nos xardíns de Viveiro. E ti ves 2 nenas con 2 bonecas preciosas. O que nadie sabe é que aí están miña nai a mociña e a outra nena é María José. María José é unha nena que queda orfa, vive en Málaga. Ainda falei esta mañá con ela para dicirle que seguíamos presentando a nosa novela, porque ela é outra das protagonistas da novela, e a quero como se fora a miña nai. Atopei unha tía durante a investigación da novela. Ela é unha nena que recollen con meses, que dá orfa tamén, na mesma casa na que recollen a miña nai, acollen a ela. E sufriu un montón de cousas durante esa infancia. A miña nai un pouco como que a protectora dela, e esta nena, miña nai se foi a outro continente para poder fuxir dese inferno, eso si o podo decir. Esa nena acaba en Málaga, vale? Esa muller viña a pasar a veces con nos vacacións, viña de vacacións ao camping e tal, pero ninguén sabía. Imaginadevos como era o silencio que había en torno a todo isto, que na xenda da miña nai había María José de Málaga, pero nós non sabíamos nada máis que era unha amiga de Málaga. No relato da investigación, unha das cousas que chama moito a atención é o relato dos silencios. Porque había xente coa que falastedes que non quería falar aínda, non? É dicir, que eso, digamos que é algo que sucedeu casi hai, entre 80 e 90 anos, continúa aí oculto, ou polo menos para algunhas persoas. A min o que máis me chamou de todo isto, e entraríamos en como poder sentir os fillos e a familia que queda todo isto, é que unha persoa que nos axuda na investigación durante tempo a certas cousas, cando me sento con el nun café e lle conto a historia, me manda un correo electrónico dicindo que sinte moito, pero non pode ser traidor, falar en contra dunha familia, que bla bla bla. Teño correo electrónico cargado como ouro en paño, ¿no? Porque me quedei como voladísima. O sea, estamos falando de algo que ocurrió 80 anos e ti te sintes traidor por comentar algo. Hai unha novela que acaba de publicar Sergio del Molino, que non é o narrador da miña predilección, pero que se titula Los alemanes,
E en esa novela aborda a historia de 3 xeracións de alemáns, dos alemáns do Camerún en Zaragoza. E como en esas 3 xeracións de alemáns é o que somete, digamos, a debate a culpa, digamos, colectiva polo nazismo é como unha herdanza dunha xeración a outra, non? E iso, é dicir, nos leva a un debate moral de moita envergadura, non? É dicir, de que somos responsables cada un de nós? Do que facemos no noso tempo, de como actuamos, ou tamén somos responsables do que herdamos a nivel da memoria dos nosos pais ou dos nosos avós. Hai xente que aínda sigue asumindo que... Os postulados que... Sí. Bueno, pois, índonos outra vez a esa fotografía da portada, para que vexades, bueno, eu consigo falar con esta muller, consigo localizala, me conta cousas, me corrobora, non só o que me contaba a miña nai, senón moita máis cousas, co cual xa teño testemunhas en viveiro que me contan, máis esta persoa, que é moi importante tamén, que me conta, bueno, pois, cousas da súa infancia. Non puxen todo o que me contou por respeto, vale? Porque hubo cousas tan brutales nesa infancia que me parece incluso excede, o sea, dolor por dolor tampouco, ¿no? Y digamos, e los maltratadores, los herdeiros dos maltratadores, como reciben recibiron esta novela? Porque acabo coa foto tería un ruxe, non? Acabo coa foto e volo conto, vale? Porque se non temos aí o da foto, vale, aí vedes dúas nenas, unha mociña un pouco máis tal, toda tapadiña debaixo do abrigo para que non se mira a roupa, e a outra nena con 2 muñecos, non? Bueno, esa foto se saca o Día de Reis de 1956. Pasaba un fotógrafo, as dúas nenas estaban no parque, e miña nai, sabendo que se iba a desaparecer ese ano, porque ela o sabía, pero a nena non, pedillo o fotógrafo que lle sacara esa foto. É a única foto que hai da miña nai de infancia a mocidade. A seguinte foto xa é en outro lado. Saca esa foto, ela me manda a foto e me dice: ai, mira, recibiche esa foto e tal, sí, tal. Ai, contache, a muller ríndose da foto e tal, mira, eses muñecos, ela hablaba así en andaluz, eses muñecos son Pepe Luis, el pequeñito es Pepe Luis, y la muñeca era Marisela. La muñeca Marisela se la había regalado su padre, que había emigrado a Venezuela, y luego la niña queda huérfana de madre, su padre está en Venezuela, la recogen los tíos, y falo en castelán, porque como me falaba ela en castelán, eso é así un pouco bífida. A recollen os tíos, e, bueno, pasan un montón de cousas. Ven o pai a visitar a súa filla, lle trae esa muñeca de Venezuela, entón, esos días, bueno, a nena, e máis, a mamá daba un grupo escolar e esos días a meten no colexio de pago para que o pai vexa que a nena vai ao colexio coas primas, etcétera, etcétera. E a esa nena lle queda esa boneca. E o Pepe Luis non sabemos de onde saiu. Bueno, pois todos os anos, o Día de Reis, as nenas saían a pasear as bonecas para que na xente do pueblo vise que tiñan muñecas como o resto dos nenos. Cando chegaban a casa, as bonecas se guardaban. Cando eso mo conta esa nena que xa ten 70 e tantos anos, te decatas de a donde podía chegar a maldade por unha banda de, o sea, esos nenos, como podes facelos a ir xogar a calle e logo o boneco tal para que as vexan, non? Como podía ser esa sociedade, e todo o mundo sabía, eso era o peor. Claro, pero despois hai outra cousa que é maravilloso no relato, que é como Carmiña estaba empoderada, non? É dicir, era prácticamente a xerente da fábrica de gaseosas e da fábrica do almacén de sal, non? Da familia que a recolleu. Eso é outra cousa impresionante, non? Era espabilada, a señora dixo, pois esta nena a puxeron a traballar con 11 anos. E a nena era espabilada, era unha negocianta, creo que algo me quedou.
E claro, a nena, o sea, tiña unha fábrica de gaseosas, entón a nena co carriño de reparto das gaseosas lle cobraba, lle protestaba a xente. Incluso ensayando un refresco, non? El Orange Cruz, sí, que facía ela Orange Cruz e todo eso. Unha das cousas máis maravillosas que para min tivo esta historia, claro, miña nai escribiu a súa maneira, vale? Eu collín todo ese relato durante meses, lín, relín, volvín a ler, e tiña que buscar unha voz para Carmiña. O máis difícil foi buscar unha voz para Carmiña, que é unha muller do pasado, e unha voz para Elena, que pasou a chamarse Inés cando acabedes a novela, o entenderedes, atopar unha voz para cada unha delas e que o lector se achegue a Camiña e se afaste de min. E o conseguín xogando coa primeira e coa terceira persoa. Carmiña se convirte, cada un dos lectores da novela se convirte en Carmiña. Pero para convertirlos en Carmiña, miña nai era moi detallista con todo, hasta como se encendía a cociña da casa. Miña nai colle e mete unha botella, logo calca o serrín cunha pá, despois lle mete unha piña. A ver, non hai instruccións en ningún lado de como se encende unha cociña de ferro. Pois vistedes en algún sitio unhas instruccións de como se encende? Miña nai é que relataba todo pormenorizadamente de todas as cousas da súa vida. Está moi... A reconstrucción de, digamos, da vida daquel tempo está moi conseguida. E o xogo era, se quero que sea real, teño que facer que o lector o vexa. Claro, eu tamén o vía. Como filla desa Carmiña, o sea, eu chorei o que nunca imaginei que chorara e que se podía chorar na vida, non? Isto se cadra é unha pregunta que violenta a cociña da escritura, pero novelaches, pero non inventaches situacións. Ou inventaches situacións. No. Estou me referindo, por exemplo, a fuxida. Unha fuxida inicial. Todo eso está nos cadernos. O que fixen foi darlle forma e tal, pero está con pelos e señales, deixei a chave en tal sitio, a metín por debaixo da porta, tal, fun a casa do tío, pum. O sea, o que fixen foi ser o máis fiel posible e non inventar nada. Quitei cousas porque me parecían a veces redundantes. A fuxida é un momento climático despois de tanta presión que estás lendo, parece que va a haber unha solución. Parece, non? Sí, pero pasa o que pasa. Claro, todo eso está escrito. O tema de como chega outro coas pantuflas, sube as escaleiras, a encontra ali, lle dice o que lle dice, e de repente dice, onde vou ir? Dice, teño cartos, voume. O sea, todo eso está escrito, non da mesma maneira, porque eu o novelei para que fora visible o lector, pero todo eso está escrito nos cadernos da miña nai. Incluso hai cousas peores, e incluso hai momentos nos que notas que a rabia, non, de cando escribe cousas, que eu o que si non quixen facer foi que a novela destilada nin odio nin resentimento, porque creo que eso que tamén o conseguín. Ti lees esa novela e non destila odio cara os que venen detrás, porque se hai unha cousa que eu si tiña clara, e vamos a eso de que pensa a familia de, os fillos non temos culpa dos pecados dos nosos pais, nin do que fixeron eles, inda que haxa xente que siga arrastrando os pecados, pero non temos culpa. Non teño culpa de que miña nai fora como era. Eso eu vivín unha vez traballando en certo sitio, que igual alguén que me dixo, non sabía que eras filla de, se eu chego a saber, digo, que pasa, non me ibas falar? Aquí, claro, miña nai tiña unha forma de ser, tiña unha maneira de tal, os malos da novela vivían nun tempo determinado baixo unhas circunstancias determinadas. Se os seus fillos e netos non queren seguir por aí, eu non entro. A cuestión é que, bueno, o que vos podo decir que na presentación que tivemos en Viveiro había 2 netas sentadas entre o público, e despois da presentación nos fomos a tomar un café, e unha delas me dixo que lle doera moito ler eso, porque mira que hai Mamá Lucita, que era como Lucita es una mala de libro, abuela era una mala de, pero era unha bruxa, pero era eso, claro, a xente sabía, pero dentro da casa as súas netas era Mamá Lucita, entonces para elas
era a boiña boa, e como é posible que a miña boiña sexa a bruja malvada do teu conto, se no meu conto é a boa? Sin embargo, el, Sí, pero estas netas, eso me renxe un pouco, pero bueno. esas netas non chegaron a coñecer o avó. Entendes? A xente que coñecen o que hubo despois. E claro, eu teño por unha parte tamén esa testemunha de María José, que me ratifica punto por punto todo o que iba escribindo miña nai, Sí, todo o que iba relatando, todo o que tal. María José é impresionante. Claro, Lle dá unha certeza, non unha verosimilitude, que é como que estás verificando que o que liches é certo. claro, pero eu o que fixe na novela non foi repetir todo o que me contou que ratificaba, senón pero verificar que catro o cousas de como se sinte unha nena orfa, a que cando intenta sair á calle xogar cos nenos, as poucas veces que a deixan, as outras nenas non xogan con ela, e o que lle dicen, non xogamos contigo, é orfa, non ten nai, non. O sea, imaginadevos pa unha pobre nena que xa se sinte soa. A palabra era eres unha recollida. Eres unha recollida. E a recollida están para traballar, é unha recollida, non ten nai. Eso era terrorífico. E eso, a familia, a ver, os que leron a novela saben que non se escribiu ni dende odio, o sea, porque o que digo, o sea, o que intentei foi ser o máis aséptica posible, decir, vale, pon por diante a xornalista diante da filla, pon por diante a escritora diante da filla. Pero antes foi duro, preguntaba cho Sara, reiteramos cho, pero ti como te sentiches escribindo esta novela? Chorou moito, iso xa dixo. Vamos a ver. O primeiro foi esa sensación de por que non falei máis contigo, mamá? O sea, por que tiveches que morrer sin contarme isto? Por que tal? O sea, era a desesperación de esa arrepentimento, esa culpabilidade de non te escoitei, non falei contigo. Por eso decía que este libro ten efectos secundarios, porque a xente o lee e vai falar coas nais e cos pais, non? E me quedou algo pendente, non quero que me quede nada, non? Era incredulidade, rabia, dor, era todo xunto. E logo decir, teño que escribir isto, solo teño un tiro na escopeta, vale? Solo podo escribir esta historia unha vez. E ten que quedar ben, e teño que ser fiel ao que miña nai escribe, e teño que ser aséptica no posible, porque esta novela ten que perdurar. Está por encima a historia, por encima de min. Dis que non quixeches ferir a ninguén, e ti crees que o rexistro da tua nai que pretendía? Solo, digamos que, denunciar o que viviu, ou tamén tiña de alguna forma para resarcirse nos cadernos da miña nai, que cando eu morra os deixarei que se lean antes, non? Tamén o digo por se acaso alguén quere estudiar os cadernos da miña nai, están guardados e mentre eu viva non tal, vale? Hombre, se alguén quere ver algunha cousa así pero digamos a intuición que tes ti como lectora en ese caso. A ver, miña nai había momentos que tiña rabia. O sea, tiña rabia, o sea, me están facendo isto, os outros nenos tal, e a mí me quitan isto. Miña nai, claro, non quero contar ao final, pero hai unha cousa que durante a investigación flipei, o sea, miña nai queda orfa, sabe que hai un testamento, e ata 40 anos despois de morrer a nai non consigo o testamento. Miña nai agardou prácticamente ata que os seus fillos éramos maiores de idade para empezar a investigar pola súa conta nos anos 80 para que non nos pasara nada, ese medo pasa, chega a democracia, xa se pode empezar a mirar, e miña nai todos os anos iba a investigar algo, aparecen cintas, aparecen documentos. Eu o resumo na novela, como ela fixe unha investigación para intentar recuperar o que lle roubaron. Porque despois tamén... Sí, porque é un fío que queda solto, non? O tema das propiedades de... Claro, é que miña nai, a miña casa, isto... Claro, eu hai cousas que adiviñei que non podo decir diante dunha grabación para que salga en internet.
No, en Petit Comité ao mellor vos podo decir de sorpresas que me levei que alucinei. No, pero hubo algunha cousa que dices ti, por eso esta persoa estaba ali no ano 1930 e tantos, porque a nome de quen está hoxe tal cousa. Claro, porque 80 anos despois. Entón, despois tamén non todo ten que ver cos anos 40. Hai cousas que teñen que ver coa guerra tamén. Que iso claro. é outra dimensión da novela, non? Claro, vamos a ver. Sobre todo polo tema do pai, non? Do pai de Carmiña, non? Claro, a min algo que me chamou moito a atención, o sea, do meu avó non se falaba, na miña casa, claro, o mellor pode sonar un pouco extraño, vale? Que unha persoa que escribe, que é xornalista, na súa casa nunca se falara nin da guerra, nin da... Era un tema... Non, o sea, eu facía información como xornalista falando de colectivos de memoria histórica ou de tal, pero era aséptica porque a mí nunca me tocara nada de preto, e de repente me encontro que sí me tocou de preto. É o que lle pasa a moita xente, que de repente cumple 50 anos e descubre que un avó, que un tal, que... O sea, educaron unha xeración no esquecemento e de repente nos encontramos con todo marrón, ¿no? Ahora hai un libro, Sara, que publicaste este mes de Fernando Pereira Bueno, Sí. de seu pai. Diario do seu pai, e eu a verdad que con el teño así en relación por los libros anteriores, para mí é unha sorpresa, ¿no? Con moitas fotografías, Sí, ademais. con outro legado aí impresionante, ¿no? Pois, Entonces hai moitas historias pero é que pendentes ainda de había, contar. eu creo que había tanto medo nunha parte dos perdedores, o sea, porque os que tiñan medo son os que dicen que non se pode falar, a veces eran os perdedores, tiñan tanto medo a que pasara algo e perder o pouquiño que iban conseguindo con ese traballo, con ese tal, con ese... O sea, unha orfa e un rapaz que de neno era pastor con 5 anos, consiguen meu pai ser profesor, miña nai ser mestra, consiguen ter a súa casa, os seus fillos, que estudien, que tal, o que non queren é volver a ser nada, non? Entón, a moita xente lle pasou eso, non? É dicir, non, os meus fillos que non sepan, como o abuelo era republicano e tal, o abuelo xa non está, ti dedícate ao teu, non? E foi aí como esa xeración tal, e de repente te encontras con que a día de hoxe, non sei que pasou co meu avó, pero cousas moi extrañas que iban aparecendo na investigación. Eu tiña a sensación de que o borraron o rastro, non? Hai un capítulo aí, o da rebelión dos carpinteiros, que lanzo cousas aí, a ver se alguén recolle a luva, non? Despois hai outra cousa na novela tamén, que é a admiración que expresas de alguna forma por aquelas personas como Carlos Nuevo, que é o presidente do Instituto de Estudos Mariñáns, que generosamente se ocupan, digamos, da reconstrucción da memoria colectiva, ¿no? Porque para min é importante no libro tanto o ámbito familiar como ese ámbito máis colectivo, non? É dicir, creo que esta é digamos, unha novela pioneira de recollidas, igual que cando empezamos a publicar as primeiras novelas sobre os bebés desaparecidos, roubados. Sí. Hai varias novelas que se publicaron sobre ese ámbito, e desde a ficción se abriu, e tamén, claro, desde a investigación destas sociedades se abriu o problema, non? Se colectivizou, non? Se fixo público. E probablemente, pois, aquí, sobre o tema das orfas, estás abrindo unha vía, non? Sí, algo que aconteceu con esta novela, por eso tamén decía, o dos efectos secundarios, hubo, a novela se publicou primeiro en castelán, e hubo xente de distintos puntos de España que foron contactando conmigo para decirme, eso lle pasou a miña nai, eso lle pasou tal, en distintos puntos, decir, tamén lle pasou o mesmo, non? Claro, pois iso é moi valioso. Dispares pero, desde Canarias ao País Vasco, pasando por pero Guadalajara. onde foi máis, quizás brutal, foi en Galicia.
O sea, houve cousas en todas partes, pero aquí en Galicia, e incluso ese manter o secretismo, eso de non falar, e a familia de tal, eso se sigue mantendo. Se sigue mantendo hoxe. Ai, como vas falar mal de tal familia, ¿no? Que é un pouco triste. Siguen aí preguntas no caldeiro, no teu. Bueno, a ver, Calme preguntade vosotras, porque se nos lle damos voltas. Eu estou desexando lela. Pois eu de verdade que teño que agradecer porque cando un libro como este lle entregas a unha editorial e estás dando un fillo e o cuidado que pon Xerais na edición deste libro, de todos puxo moito cariño, pero con este a letra, o sea, son 600 e pico páxinas porque non se tasou o papel. Outra editorial serían 300 e andaríamos con lupa. Se cuidou moitísimo que se xa fácil de ler, que se xa cómodo, que se xa tal, e para min eso é un logro porque esta novela, o primeiro público que va é a un público lector dunha edade. E o que se vai a meter no libro. Despois, co tempo, mellor chega máis xente, ¿no? Pero neste momento hai un público que quere saber historias desa época. Alguén me decía, unha novela que non é negra. ¿Sabes? Porque parece ser que últimamente hai moita negra. La moda las modas son outras. Pero bueno, que teño que agradecer moitísimo eso, que o cuidado que se puxo e que a edición para mí é fantástica e que ides encontrarvos eso, que non é un ladrillo, ¿no? Que é un libro gordo. Unha cousa vou facer publicidade e o prezo. Porque hai novelas desta dimensión que te poñen 30 euros e, verdad, Maribel, non se venden aínda que podamos chavalas E Tergaviños, son libros aí de... Claro. Bueno, a idea é que chegue o maior número de xente posible porque, bueno, era o que quería a miña nai, que a historia chegara lonxe e se conseguimos que máis xente a descubra e incluso conte as súas historias, pois estupendo. O pasaron tan mal na guerra e todo eso que se desespera e que non comen nada por negro, porque eu na miña casa a miña avoa, o sea, o meu bisavó era republicano, o meu avó franquista, a miña avoa foi criada co seu. Imagínate nesa casa aí en Conxunto. Cando o meu avó morreu, entón miña avoa estaba liberada nese sentido, políticamente, e nos contábache. Entón, eu o pouco que sei era co seu pai, bueno, pois non lle faltou nada para que Franco, porque recollía foucellas, escondía foucellas na nosa casa, imagínate, daquelas. Había ali un veciño que, según comento, o cura se chiva e o colgando un pino e empezan a arrancar toda a... Entón, ese medo que pasaron, o mal que pasaron, fame, todo, eu creo que precisamente é que non se comentaba nada, non se falaba nada. Claro, E a do meu pai nunca se falou de nada. E a educación que nos deron foi para non falar. Para non falar. O sea, e claro, se perdes esa xeración, eu o ano pasado puxen en marcha o proxecto legado de creación literaria, o fixen no... Este ano volve a salir no catálogo Ler conta moito, se algún concello quere algunha biblioteca chamarme, fago o radio de creación literaria, xusto agora en maio vou facer un en Marín de 3 sesións. A xente necesita ferramentas para contar as historias, non? Cando unha persoa maior se achega a alguén que conta, ai, pois mira, a min tamén, a min tal, é unha cousa que creo importantísima, é que a xente que temos unha certa idade nos acheguemos aos nosos pais, aos nosos avós, lle poñamos unha obradora diante e perdamos unha tarde que non é perdida porque descubriremos que ganada pedíndolle que nos conten a súa historia. E se empezamos a tirar o fío, mellor acabamos sabendo quen somos, non? Porque eu entendí moitas cousas da miña nai a partir de escribir esta historia. Entendín quen son e porque tamén teño moitas cousas da miña personalidade, pois despois de escribir esta historia. O sea, como unha muller pode ser feminista sen selo disimuladamente e decirte, non, ti ponte a traballar xa e ti tes que estudiar e ti tal. Cando tiña un marido ao lado que decía, non, que se case, e tal, ainda que non estudie, non estudias, que tes que ser libre e que non pase nada, non?
esa maneira de ver a vida que non era habitual e axudaba a xente. Bueno, no epílogo da novela poño un montón de cousiñas que fixo miña nai mentras a deixaron, como, non sei, conseguir un hospital de Berín foi cousa dela, teimar ata que se fixo o Conservatorio de Música, entre outras moitísimas cousas que foi conseguindo, non? A tua nai quixo contar a historia, aínda que guardara en segredo. Cando ela non estaba, ela fixo isto para que ti contaras isto, para que alguén o contase. Sí, e que ela quería que contase a historia. Ela me pediu ao longo da vida varias veces, temos que sentarnos para escribir a historia. Pero non che contaba de que iba a historia. No, sí, bueno, é que ela o pasara moi mal de moza, e o pasara moi mal, e se eu che contara. Detalles non. Non entraba en detalles, os detalles era, ti te cansas de traballar unha noite, que a mellor tiñas que quedarte un rato a limpar un mueble, non sei que, traballar, cando tiña que traballar no almacén de sal, e tiña que quedarme a dormir encima do sal. Aí sí que pasabas frío. Eran detalles que non viñan a cuento, que non entendías, porque se non coñecías toda a historia, eses detalles non tiñan importancia. Se analizamos cousas que nos tiñen contado os nosos pais dos traballos que levaron cando eran mozos, se te pos a velo, o mellor descubres. Que a veces coincideuche cando liches as cartas. Claro, cando empezas a ler todo o que escribiu ela, dices tú, isto era isto. Entonces sí, pero mentras non paraches a analizar o que che contou, o sea, moitas veces estamos, pero non escoitamos. Estamos co abuelo, estamos co pai. Perdón, tamén podía ser que non quería ela decir máis cousas por non facer sufrir os fillos, non? Digo, eu ainda non leín a obra, pero vamos, por todo o que estou explicando... Eu creo que algo deso había. Eu non sei que tamén quería que xerese porque o legado da nena do sal, porque agora fixeche referencia ao do sal. O legado é porque recibín a caixa dos cadernos. Sí. E miña nai sempre nos decía, se algunha vez vas a Viveiro, o sea, imaginaos, se dices, se algunha vez, como se dice, se algunha vez vas a Cuba, vale, pues, se algunha vez vas a Viveiro, dille a esa xente que eres filla de Carmiña, a nena do sal de Colosía. Ali coñéceme todo o mundo. A nena do sal de Colosía? No, é que eu traballaba na fábrica, tal. Claro, ao final resulta que ela era a encargada da fábrica de sal, de gaseosas, de lexía, ela facía tal, ata que desapareceu. Claro, a hora de buscar un título a esta novela, o que relata a historia desa nena do sal, non? O título é bonito. E ser a nena do sal, a ver, nos retrotrae no tempo aquelas épocas nas que había alfolís, nos que ainda a xente salgaba nos píos, no que ainda se iba e se collía o sal cunha pá. Eu recordo de falar con xente que coñecera a miña nai de moza e decía, eu sempre procuraba ir cando estaba a tua nai, porque ela cando estaba bella metía o sal e pasaba a tabla rasa e tal, pero cando estaba a tua nai sempre lle botaba unhas paladiñas de máis, eses detalles, non? Entón por eso miña nai era coñecida. Que acontece? Que pasan uns anos e de repente a xente que a coñece xa está na casa, xa é maior, xa non tal, xa desaparece. Esta novela documentouse antes da pandemia. A metade dos personaxes da novela xa morreron. Xa quedan as grabacións e os documentos, non queda nada máis, morreron. Hoxe sería casi imposible escribir esta historia. Bueno, pero a compañeira de Málaga esa sí, non ainda vive. Sí, xa digo que falei con ela esta mañá e aparte, bueno, é un amor de persoa e, bueno, digamos que pasamos de ser dúas descoñecidas a ela pasoulle un pouco como a miña nai. Ela me contaba que o pasara tan mal de pequeno que nunca se atrevera a contarle nada aos fillos, que sabían que o pasara mal, pero nada máis. Pois este ano pasado ela publicouse a novela en castelán, ela estuvo con nos na Feira do Libro de Madrid, o día do meu cumpleanos, que fomos a firmar a Feira do Libro de Madrid. Ela veu ela, unha amiga de Coruña dela e outra amiga de Madrid. Unha de Madrid, outra de Coruña e a filla. Mais ela e a filla. E a filla descubriu o que sufría a nai cando leu a novela, porque non tiña nin idea. O sea, imagínate o que a muller dicíndome, isto non sei se contarcho,
Porque claro, logo tú que vas a escribir? Vou a escribir o que tal. Ai, pero isto, bueno, isto non o poño, xa digo que contou moitas máis cousas de onde chega o poder cando crees que eres o dono dunha persoa, onde pode chegar o poder de tal, é brutal, non? O sea, non entro en detalles, non? Porque non quero, e houve cousas que decidín solo deixalo nunha conversa naquela conta cousas, pero foron durante varios anos e cada día me contaba un pouco máis, ata que, bueno, dices, bueno, xa podo ir, ai, tío, e tú eso como sabes? E tú como sabes que nos facían esto? A ver, me dixo mamá tal, ah, sí, e ademais tal, o sea, era pouquiño a pouco ir sacando de un corazón que estaba pechado, que estaba calado, que tiña medo de contar nada. E unha anécdota é que a familia deixou de falar e ata amenazaron a ela amenazada con cousas que non podo falar porque cambiar os dientes, pero a donde pode chegar a familia Colosía a repudiala por falar comigo e amenazala con cousas que a mí cando me contou chorando me dice, mira, pasa esto, e eu, mujer, non te preocupes, que eso es tontería. O sea, unha señora... Ela sí que tiña relación coa familia, vamos a ver, mantiña certa cordialidade. No, vamos a ver, ela era o sea, era prima, o sea, era tía, era pariente. Por eso seguía sendo, era sobriña de Lucita, entonces eran primas segundas, as primas e tal, e a invitaban a pasar as vacacións con elas e lle cobraban. Sí, a invitaban aí, tienes que venir, e lle cobraban un mes, non te quedes en el hotel, vente para casa, e lle cobraban, comían, non conto detalles porque era como moi surrealista. Ela se deu conta, falando conmigo, dicía, ai, non me había dado cuenta, sabes, o sea, de que se va dando conta de que o abuso chega a 60 anos despois que te siguen invitando pero te cobran e siguen indo a comer a conta túa e siguen, dicen, a ver, que es esto? Te siguen vendo como unha criada. A siguen vendo como unha criada, o sea, non é como tal, es tonta, o sea, a señora, vos digo, os conto algo, o sea, en Viveiro, para que esta nena salira desa casa, hubo unha colecta que a fixeron, como se chamaban? As de mulleres... A sección femenina. A sección femenina de Viveiro chegou a facer unha coleta para que ela se coleta pudera marchar. Para sacar a esta nena desa casa e mandala ao colexio de Hayas, había unha escola de Hayas do goberno en Málaga, e a mandaron para lá. Porque non había un sitio menos. Porque non había un sitio tal donde a nena pudiera vivir e tal, e formarse, ter un futuro. E a nena acabou sendo alla da Diputación e traballou durante toda a vida laboral na Diputación como enfermeira, alla de nenos e tal e todo eso. Pero tuvo que haber unha colecta da sección femenina para sacala de aí. Porque a familia non se facía... Perdón? A ver, fixeron unha colecta para sacala dese inferno. Claro. O sea, sabían o que había de malos tratos e había de abusos e había de más e cousas que non se publicaron. O sea, abusos de 40.000 cosas, dixeron, esta nena hai que sacala de aquí, e a sacaron e a mandaron para Málaga. O sea, son unha das moitas cousas que non se contan na novela, pero para que vos podades facer a idea de como vas falando con xente e dices, sí, no, bueno, axudena eu, do epílogo, axudena eu, bueno, isto non se sabe, isto tal, como vai contando unha persoa que vou falar cando leades o epílogo, tal, e como che acaba confesando como axudaron e como foron montando unha trama para sacar tamén a miña nai de aí. Imaginadevos como pudo ser a infancia e a mocidade da miña nai, que o sitio e como era o poder desa familia, que o sitio máis cercano no que sentiu segura foi en Venezuela. E, como digo eu, miña nai, para sair do inferno, pactou con Deus e co demo. Porque logo acabou traballando no Pardo para un oficial do General Franco, o sea, tuvo que irse a un sitio onde non a podían tocar, e logo casou. O sea, como tuvo que certa xente non tuvo mellor esa sorte ou esa vontade de sair de aí,
pero ela, claro. Pues lo dixo antes Manolo, que ela tuvo unha capacidad de superación e de afrontar todos os, digamos, maltratos e toda a situación que tuvo unha capacidad de sobrepoñerse a todo eso brutal, que para min é unha das cousas que máis admirei dela, ¿no? Porque con todo que estaban facendo, ela sempre pues, tuvo un orgullo personal dela salir desa situación hasta que o consiguió. Claro, unha das cosas que tamén me decía esta outra nena, María José, me decía, claro, eu fui un orfa dende bebé, entón eu non tuve nunca ninguén de referencia ou ninguén no que pensar, pero tua nai tuvera unha nai, tuvera un avó, fora feliz. Entón ela consideraba que tiña os dereitos, tiña casa, tiña fincas, tiña tal, e agora a rabia de non telo, de querer recuperar, de querer saber, de querer tal, e a mantivo, ese orgullo a mantivo con vida e a levou, bueno, pois incluso a escribir eses cadernos. Unha vida de película, non lín o libro, xa adiante que vou comprar, porque teño que lelo, pero dá a sensación de que é un libro de película, o sea, para levar ao cine. A ver, hai moitas historias así, pero sí, o sea, é unha historia para... Moitas así como esa. No, o que pasa é que non hai historias escritas, o sea, hai moitas historias que foron así, pero aquí tes unha nena que vive dende finales da Guerra Civil, bueno, non vive a guerra, pero nace en 1937. O seu pai, claro, a ela lle contan que o seu pai estivera escapado, chegara a casa e morrera cando ela tiña 5 meses, o sea, a coñecer e tal, eu non sei se o contaron para que ela tuvera idea de que o pai a quería e non sei que, ou se non. Eu teño a sensación de que hubo manipulación de documentos e tal, porque eso incluso falei con xente que se move en temas documentais, porque aparece unha partida de función do meu avó firmada polo veciño que era un señor que levaba os temas de aduanas e por outro tal, pero non hai tumbas, non hai nada, non se sabe nada. O avó ano 1946 toca banda de música no enterro, era de adoración nocturna, non sei, hai unhas cousas aí das que ninguén fala que, bueno. E tu avoa? A miña avoa é a que morre de cancro cando a miña nai ten 11 anos. Claro, todo eso iredes sufrindo durante a novela. Porque unha cousa é que che conte tona, eu quedei orfa, o pasei moi mal, vos non sabedes o que sufrir. Claro, porque coñecemos como queda orfa. Claro. E a maneira na que queda, o sea, eu cando lía eses cadernos, o sea, hai un momento no que eu escribo Inés queda orfa. O sea, cando morre miña nai eu quedo orfa, pero cando leo os cadernos quedo máis. O sea, porque quedo de repente, sumo a miña dor a dela. E cando leades é eso, o sea... Como filla, que hubieras preferido? Que túa nai hubiera ido contando esa vida desgraciada de dor ou... No, bueno, podíamos poñernos igual que se puxo un irmán meu un día a gravar unha cinta, pois podíamos durante tempo falar de cousas, ou mellor hubiéramos intentado buscar as propiedades de alguma maneira, investigar. No, esta novela non existiría, claro, evidentemente. Esta novela existe porque hai unha promesa. Pero eu preguntoche, ti como filla, sí, que hubieras preferido? Que túa nai che fora contando a verdade o que pasou ou que pasara o que pasou, que te encontrache que vis unos cuadernillos? A nivel escritora mellor así, pero a nivel filla, é que non o sei. Non o sei, porque miña nai moitas veces me contaba algunhas cousas, pero a certas edades non escoitas. E outras tampouco, o sea, dúas persoas, tamén o escribo na novela, dúas persoas non falan se unha non quere. Entón, claro, te conta historias, pero son historias de mamá. As batalliñas do abuelo, non? Pois eran as batalliñas de, vale, mamá, eu teño un exame mañá de química, ti me vas a contar o que é sufrir cando teño que aprenderme isto, non? Claro, non nos decatamos, cada un de nós temos as nosas guerras e non te decatas das dos demais ata que o mellor é un pouco tarde. O que sí podo decir é que
creo que non o podía facer mellor, o sea, fixen todo o que puiden por acabar esta historia e poñela aí. Por eso foron 8 anos. 8 anos ata tal, ahora xa levamos 9. Quería decir outra cousiña, que cando se fixe a investigación, como eu fun vivindo toda a historia, pois cando se fixe a investigación e se falou con moita xente, antes decías, Manolo, moita xente lle costaba falar, moita xente maior, lle costaba falar. E fillos que non deixaban que falaran. E fillos que as nais non contaran. Hai moitas cousas así, moitos problemas dese tipo. Ao final acaban contando algo, despois falas con outro e che conta outra pequeniña parte, pero curiosamente, unha vez que se publicou a novela, de repente apareceron así de personas, incluso vivindo en outras provincias, que chaman por teléfono. Contactando comigo dende Asturias unha periodista, que a súa nai traballara ali e era certo. Corroboraba todo. O sea, cando logo xente... Así de casos. Hubo moitas personas que, bueno, de repente, bueno, o día que se presentou o libro en Viveiro, aquilo foi un fervedeiro de personas, foi unha brutal, porque apareceron cantidad de xente dando testimonio, que meus pais, meus tíos me contaban isto, bueno, impresionante, foi impresionante. Hubo unha anécdota de unha persoa que non vamos a mencionar quen era, que intentou, vamos a ver, hubo xente que ao principio moi ben, pero logo, cando supo de que iba a novela, cambiou a torna, no? Que decía que hai familias que teñen ainda moito poder e moito tal, e ao mellor non lle gustaba que saíra historia, e era como, pero eso que contas aí é mentira, o alfolí, non sei que, e unha señora, como que non? Se me chegaba a montaña de sal hasta arriba, que iba eu ali. Claro, o sea, alguén intenta desmontar a novela, pero ali había xente que estivera ali. Entonces, eso foi como un brutal, como moi brutal, o sea, non só escribir a historia, sino que hai a xente que sale na historia, xente que vai, o sea, na presentación aparece xente que sale no libro, un pouco a decir, é certo, no? Estou aquí, eu salgo no libro. Manolo, antes falabas da librería de Viveiro, hai unha anécdota curiosísima que nos contaron, que cando saleu o libro en castelán, por la esfera, resulta que había xente que daba vergonza ir a comprar o libro a esa librería e iban a Burela a comprarlo. Sí, era un libro. En Viveiro o libro se vendeu, E se venderá ahora en galego porque tamén se deu moita xente que quería lelo en galego. Porque aparte é unha cousa, se alguén ten a posibilidade de lelo nas dúas linguas, o libro escribiuse en galego. Eso, hai cousas que as dis en galego, o sea, hai unha frase cando acaba a cinta de cassette que é real, esa frase, o sea, sabes, a tinta tal, e como morreu meu pai, esa frase escoitada aí se te pon os pelos como escarpias. En castelán pois non dice o mesmo, pero bueno, pero era importante que a novela chegue a moitos sitios, que era o que quería a miña nai, que a súa historia se coñecese e que chegase aos vosos corazóns tamén. Pois ahora, os que non leíste de saber. Gracias.